quero agradecer públicamente pois esa colaboración que vimos tendo por parte dos concellos en contratar esas brigadas, por suposto, co orzamento que dispoñemos dende a Consellería, pero que son moi importantes porque axudan, no, ao persoal do servicio de incendios. E ademais, pois desas 42 brigadas, outro das novidades é que incrementamos o número de axentes da UDEX, eses directores de extinción, que ato de agora eran 6, e van a pasar a ser 15 directores de extinción para que nos grandes incendios forestais de habelos pois poidan axudar aos axentes nas distintas partes do territorio. Bueno, esas son principalmente... aquí está o director apuntándome, efectivamente, pois os medios aéreos que tamén este ano se incrementan en 3 avións máis un helicóptero de gran capacidade para chegar, pois, seguir disminuindo eses minutos de reacción ata chegada a un lume, e tamén, pois, na maquinaria pesada, temos 18 lotes de maquinaria pesada, aos que este ano sumamos 16 novos bulldozers, pois, para intervir e facer eses cortes ante os lumes para frear o avance dos lumes, non?